Sabías que o hemisferio esquerdo do cerebro se encarga das funcións relacionadas ca ciencia, matemáticas, lógica, mentres que o dereito se ocupa das emocións, da música e da arte? Hoxe imos tentar conectalos, concienciarte de que cousas aparentemente moi diferentes poden estar relacionadas. Aínda que os seres humanos poden sufrir enfermidades producidas por diversos parasitos como vermes, protozoos, virus ou fungos, hoxe imos falar únicamente de enfermidades infecciosas causadas por bacterias. Tamén imos falar de como a arte foi un reflexo do que lle pasou ás persoas ao longo de toda a súa historia. Así que imos de museo, pero con outra mirada. Verás como a microbioloxía tamén pode aprenderse a través da arte. Aínda que xa hai 4.000 anos que o pobo exipcio nos deixou representacións artísticas que hoxe consideramos compatibles con enfermidades infecciosas como a poliomielite paralizante do sacerdote Ruma, e na Idade Media, época infestada de epidemias e cun forte sentimento relixioso, cando hai unha maior explosión artística relacionando ambos aspectos. A enfermidade infecciosa máis letal da época foi a peste. Aínda que estuvo presente en Europa durante máis de 400 anos, calcúlase que a epidemia do século XIV, en tan só 4 anos, estendeuse a casi toda a Europa e matou a un tercio dos seus habitantes, ao redor de 20 millóns de persoas. A peste é producida por unha bacteria, Yersinia pestis, transmitida pola pulga da rata. Na Idade Media, as condicións hixiénicas eran moi escasas e resultaba fácil convivir con pulgas e ratas. As pulgas foron fiéis compañeiras das persoas ao longo da historia, en unha relación pouco amigable. E o feito de espulgarse de forma cotiá quedou reflectido en cadros de moitas épocas. Vayan como exemplo a muller espulgándose de George de Latour ou a obra do pintor español Bartolomé Esteban Murillo, ambos do século XVI, ou a pulga de Giuseppe Maria Crespi do século XVIII. A peste pode manifestarse de tres formas fundamentais. A peste bubónica, a máis frecuente e coñecida. A peste pneumónica, de transmisión directa por vía respiratoria e mortal. E a peste septicémica, a máis fulminante. A peste bubónica debe ao seu nome a que tras a picadura da pulga as bacterias multiplícanse e acumúlanse nos ganglios rexionais, fundamentalmente inguinais, producindo unhas inflamacións dolorosas moi características denominadas bubóns. San Roque, que padeceu peste pola súa altruista dedicación ao cuidado dos enfermos, converteuse no santo a quen rezar para non padecer a enfermidade. Durante a súa doenza, permaneceu oculto nun bosque, con a única compañía dun can que lle traía pan a diario. A maioría das representacións do santo, como o cadro de Francisco Ribalta ou a talla en madeira da Iglesia de Palmi en Sicilia, ambas as dúas do século XVII, representano en compañía dun can, o famoso can de San Roque, e o característico bubón inguinal. A rotura destes bubóns libera gran cantidade de bacterias que se diseminan polo sangue e causan a produción de novos bubóns secundarios por todo o corpo. Estes signos da enfermidade están moi ben representados nunha miniatura da Biblia de Toggenburg que data do ano 1411. Os médicos da época, sabedores da fácil transmisión da praga, puxeron en marcha as primeiras medidas de control de epidemias, como foron o illamento dos enfermos ou ben o traslado dos cadáveres extramuros da cidade. No cadro Madonna de Misericordia de Bonfiglin, que representa a epidemia na cidade de Perugia, podemos ver as carretas trasladando os cadáveres fora da cidade. Tamén deseñaron os primeiros traxes de protección para atender aos enfermos apestados, unha longa e grosa capa, chapeu e unha máscara en forma de pico de ave que contiña ervas aromáticas e aceites para combater a fetidez dos enfermos. E o bastón branco, como indicativo de persoa en contacto con eles. Este atuendo ten a súa actual versión nos modernos traxes de campo de bioseguridade utilizados en epidemias de enfermidades hemorráxicas como, por exemplo, o ébola. A seguinte enfermidade da que imos falar é a lepra, causada por Mycobacterium lepre. Trátase da praga bíblica por excelencia e existen no Novo Testamento numerosas referencias á milagrosa curación dos leprosos por Xesús de Nazaret. Esta escena xa foi representada nos mosaicos da Catedral de Monreal en Sicilia no século XII e moi frecuente nas iconas ortodoxas. Nestas obras, a pel dos leprosos aparece cuberta de manchas que representan as abundantes lesións granulomatosas da lepra lepromatosa.
Da mesma maneira que San Roque é o santo asociado á peste, San Martiño é o santo asociado á lepra. Conta a lenda que San Martiño cortou a súa capa a metade para darlla a un esmoleiro leproso, e que esa mesma noite Xesús apareceu vestido ca metade da capa para agradecerlle o seu xesto. No Museo de Arte de Basilea pódese ver unha obra de autor descoñecido no que se observa a San Martiño da cabalo e ao leproso, no que se poden observar numerosas lesións cutáneas compatibles ca lepra lepromatosa. Ademais, o leproso mostra unha posición anormal, con caída do pé, que pode explicarse por unha artrite. Tamén é visible a man engadoupa, debido posiblemente á imposibilidade de estirar os dedos como consecuencia da afectación do nervio cubital. A lepra lepromatosa xera lesións cutáneas extensas, simétricas e difusas que afectan particularmente a cara, con engrosamento da pel nas zonas máis laxas, conferindo o típico aspecto coñecido como facies leonina. Este signo da enfermidade pode observarse neste gravado dun neno de tan só 13 anos, que parece un velliño, publicado nun atlas noruegués no ano 1847. Pero, sen dúbida, poucos autores souberon reflectir estas manifestacións coa fidelidade co que o fixo Rembrandt na súa obra de 1639, O rei Ucías ferido pola lepra, a quen Deus volve leproso como castigo pola súa avaricia e abuso de poder. A última enfermidade da que imos falar é a sífilis, producida pola bacteria Treponema pallidum. Aínda que ata hai pouco tempo se cría que os culpables da chegada da enfermidade a Europa foron Colón e os seus compañeiros de navegación, recentes estudos atoparon restos en Inglaterra e en Austria afectados de sífilis e que foron datados no século XIV, polo tanto, anteriores á época da colonización. Parece que, sen desmerecer a achega dos mariñeiros da tripulación de Colón á expansión da enfermidade, os frecuentes contactos, e non só comerciais, entre os vikingos e as poboacións indíxenas da actual Canadá, puideron xogar tamén un importante papel. Con todo, a orixe da sífilis en Europa é aínda un tema de controversia científica. En calquera caso, a primeira epidemia documentada produciuse durante o asedio francés a Nápoles en 1495, polo que se coñeceu como mal francés. Con todo, dada a asociación da enfermidade co mal vivir, cada país asignoulle a orixe aos seus inimigos. Por exemplo, falábase de mal español en Holanda, mal alemán en Polonia, mal polaco en Rusia, mal ruso en Siberia, mal cristián en Turquía e tamén mal portugués na India. A serie de cadros Matrimonio a moda do pintor inglés William Hogarth pode axudarnos a visualizar a enfermidade e as súas consecuencias sociais. As seis obras da serie denuncian os matrimonios pactados entre as clases altas inglesas do século XVIII para mellorar a súa condición social ou fortuna. No primeiro lenzo da serie, O contrato matrimonial, móstrase o acordo entre as familias dunha moza plebea pero rica cun lord arruinado. No segundo, o tête-à-tête, a parella está no salón da súa casa, discutindo co seu contable sobre a súa precaria condición económica, da que é responsable o lord, que dilapida a fortuna en esmorgas e prostíbulos. É perfectamente apreciable no pescozo do lord, sentado en forma indolente á dereita da imaxe, unha mancha negra, que o pintor utiliza para marcar os personaxes clínicamente enfermos, baseándose nas lesións cutáneas causadas pola enfermidade conocidas como sínfides, que en zonas húmidas ou repregamentos da pel pode presentarse como costras abultadas ou condilomas. É de supor que o marido lle transmitiu a enfermidade á súa muller, e ela á súa descendencia por transmisión placentaria nai-filla. No último cadro da serie, A morte da señora, son evidentes algúns signos da sífilis conxénita. Na filla do matrimonio, que tamén mostra na cara a mancha negra que o autor utiliza como símbolo da enfermidade. Na nena, pódense ver algunhas das deformacións óseas típicas da sífilis conxénita, como a protuberancia craniofrontal ou o nariz en cadeira de montar. Ademais, os aparellos ortopédicos suxírennos as tibias en sable, típicas das deformacións dos osos longos asociadas á sífilis conxénita. Pero o sifilítico conxénito máis famoso da historia da arte posiblemente sexa Gerard de Lavis, home que destacou pola súa fealdade
e a citada vida amorosa. Aínda que foi un relevante pintor na súa época, Gerard pasou a historia polo retrato que lle realizou Rembrandt no ano 1665. Nesta obra, pódense observar algunhas das deformacións faciais típicas e xa mencionadas da sífilis conxénita, protuberancia craneofrontal, nariz en cadeira de montar e rágades perivocais. A pesar de que Gerard chegou á idade adulta, o máis común da sífilis conxénita é o aborto ou a morte do neno nos dous primeiros anos de vida. Os bebés que chegan a nacer mostran, ademais das lesións xa indicadas, pouco peso, alteracións na pel e rinorrea, é dicir, abundantes secrecións nasais. Estas manifestacións están representadas de xeito dramático e impactante na obra Herdanza, pintada por Edvard Munch a finais do século XIX. Con esta obra de Munch terminamos este breve paseo microbiolóxico pola arte. Esperamos poder concienciarte e así axudarche a conectar os teus hemisferios cerebrais.